Pois sí, que se nos cumplen 90 anos da denominación de orixe do Ribeiro. E poucos poderán falar con tanta maravilla como este home, presidente, Juan Manuel Casares Gándara. Bueno, Juan, estamos xa pechando estas xornadas de Cata Arte que adicastes precisamente a este a esta onomástica, non? A este aniversario, non? Sí, de alguma maneira, efectivamente, hai tres meses que se cumpliron eses 90 anos, como ben acabas de decir, de recoñecemento oficial das denominacións de orixe en España e dentro delas das 19 primeiras, o Ribeiro, e o que a coloca, pois, evidentemente, como unha das primeiras de España e como a máis antigua de Galicia. Xusto neste ano, e insisto, dos 90 anos, pois, celebramos esta oitava edición deste evento que está moi consolidado no tempo, que é Cata Arte. Cata Arte, bueno, que debemos saber deste noso gran viño? Pois eu creo que non paga a pena describilo, o que hai que facer é probalo. Catalo. Evidentemente, hai que catalo. E este evento que hoxe remata, Cata Arte, é un das oportunidades de facelo. E digo que o mellor é catalo porque hai unha característica do Ribeiro que non se pode describir, que hai que comprobar. E é que o Ribeiro ten tal variedade, e non só de castes, sino de elaboracións, que é moi complicado, eu diría que imposible, atopar dous ribeiros que sexan iguais. Que fantástico, na variedade está o gusto, nunca mellor dito. Sí, é verdade, sempre foi así e sempre será, dicía un paisano. Pois sí, así que podemos estar moi orgullosos, verdade, presidente? Sí. Da denominación de orixe do Ribeiro, orgullosos do Ribeiro, verdade? A ver, eu personalmente sí, son 5 anos e medio presidindo esta entidade, creo que foi unha oportunidade tanto profesional, pero sobre todo persoal, de madurar isto, insisto, persoalmente, pero tamén profesionalmente. E, bueno, evidentemente estar agradecido e, sobre todo, me permitiu descubrir moi polo miúdo unha terra e todas as potencialidades e todas as bondades e as fortunas que tengo. Noraboa, porque estamos tamén moi orgullosos da túa labor. Moitísimas grazas a ti.